A residencia de maiores xa non é unha idea orixinal, unha ocurrencia dun alcalde, xa non é unha promesa electoral. É unha necesidade, é unha demanda colectiva a que os concellos debemos de ser quen de darlle resposta. Nestes últimos anos, moitos concellos, tanto da provincia da Coruña como da provincia de Lugo, pero sobre todo da provincia de Lugo, foron quen en colaboración coa Deputación de darlle resposta a esa demanda e unha resposta áxil. Para velo, para concretar, para ver realidades, non ver debuxos, non ver promesas, sino que realmente o que hai, estámonos a desplazar hasta o Concello de Ribadeo para falar co noso compañeiro Fernando Suárez, alcalde de Ribadeo, candidato tamén á alcaldía de novo de Ribadeo, que nos vai a amosar a súa realidade. Unha residencia de maiores de 50 prazas que en menos de un mes xa ten 47 solicitudes. Pois podo decir que de maneira un tanto poética o inicio foi pola demanda de todo un pobo dunha manifestación aí xa ao principio de hai 2 mandatos atrás, unha manifestación masiva de homes e mulleres de Ribadeo, que da vila e das parroquias, e en número de 1000 persoas pois ateigamos un bon día en Ribadeo dicindo que Ribadeo quería unha residencia. Construir un edificio ás veces parece que é o máis complexo e é o máis doado, porque é simplemente cartos, en maior ou en menor medida. Este edificio construído en terreos municipais, equipado coas últimas técnicas e cos últimos equipamentos modernos, está en torno a 2,5 millóns de euros, un poquinho máis de 2,5 millóns de euros. Hoxe en día podemos decir que cumprimos os 3 obxectivos que nos plantexamos nun principio, que fora unha residencia en Ribadeo, preferentemente para os de Ribadeo, e a precios asumibles para as xentes de Ribadeo.